O Cidade de Ribeira superou o Lalín e disputará a final para ascender á Liga Galega Xuvenil. Os ribeirenses remontaron no encontro de volta para citarse co Amio na final. O fútbol segue a deixar alegrías na comarca, estás a disputar a fase de ascenso á Liga Galega Xuvenil e o Cidade de Ribeira continúa na loita por subir de categoría. Os ribeirenses acabaron a primeira Galicia Santiago Xuvenil no máis alto da clasificación e citáronse co Lalín na primeira eliminatoria para volver á Liga Galega. O partido de ida estivo igualado, pero no 69 os lalinenses aproveitaron unha clara ocasión para acoller vantaxe, 1-0 co que os dous equipos afrontaban o encontro de volta. Este disputouse esta fin de semana na Feiteira e os locais amosaron porque foron os campións da competición regular. Sabedores de que tiñan que darlle a volta ao resultado, os branquiazuis saltaron con determinación ao verde. Sen embargo, os primeiros en golpear foron os visitantes, que se adiantaron ao cuarto de hora de xogo para poñer contra as cordas aos ribeirenses. O conxunto adestrado por Juan Bautista Santos buscou a reacción, sen atopar a recompensa do gol, polo que se consumiron os primeiros 45 minutos coa desvantaxe local. O paso por vestiarios e os cambios mudaron a faciana do Cidade de Ribeira, que conseguiu poñer o empate no 68 co gol de Daniel Otero. A alegría que durou pouco, xa que case na seguinte xogada o Lalín volveu a adiantarse. Os ribeirenses precisaban 2 tantos para mandar a eliminatoria a prórroga e nesta ocasión atoparon o camiño gol con máis facilidade. No 75, Brais Baldomero mandou o esférico ao fondo da meta do Lalín para poñer o 2-2, e no 80, Daniel Otero sumaba un novo tanto para darlle a volta ao marcador. Non contentos coa remontada, Baldomero non deixou pasar a ocasión e no 83 ampliaba a vantaxe do Cidade de Ribeira ata o 4-2. O Lalín intentou reducir distancias sen éxito. Gran vitoria de carácter e loita do Cidade de Ribeira que disputará a final desta fase de ascenso. Os branquiazuis mediránse ao Amio por unha praza na Liga Galega Xuvenil. A ida disputarase este sábado ás 6 da tarde no campo de fútbol municipal del Sergas.